O Centro de Acollida de Animais da Deputación de Pontevedra, coñecido como CAN, rematou o 2021 con datos extraordinarios. Bateu todas as marcas, conseguindo un fogar para 660 animais. Son 77 mascotas adoptadas máis que o ano anterior. Yo creo que la clave, lo primero es la motivación del personal que trabaja, eso seguro. Lo segundo es hacer una búsqueda activa a través y colaboración con asociaciones protectoras para intentar buscar cada día más adopciones e incluso no limitarnos al territorio gallego, sino a un territorio nacional, que estamos teniendo mucho éxito. Ademais, logrouse reducir o tempo de estancia dos animais recollidos. O ano pasado, a media foi de 69 días fronte aos case 124 do ano 2020. Un 43,7% menos de días que pasan os cans no centro de acollida e, polo tanto, vamos reducindo o tempo en que os animais chegan ao can e son adoptados e, polo tanto, forman parte dunha familia. Na parte negativa, o número de abandonos. O persoal do CAN recolleu no 2021 1.210 animais, son 66 máis que o ano anterior. No 2021, o persoal do CAN recolleu 1.210 animais. Son 66 animais máis que no 2020. Eso sí, falamos de recollidas que non teñen por que ser abandonos, porque de feito da cifra total deses 1.210 animais recollidos, 608 foron recuperados polos propietarios e propietarias, xa sexa no lugar de aviso, que foron 362, ou no propio CAN, 246. Para este 2022, o CAN marca como reto xestionar a adopción de 700 animais. De momento, a cousa comeza ben. Nestes primeiros 10 días de xaneiro xa se tramitaron 14 adopcións.